todos e a todas. Antes de nada, queremos dar a benvida ao noso convidado, Manuel Lara. Agradecerlle a súa presenza no IES Río Cabe e que comparta este ratiño con nós. Somos alumnos e alumnas de terceiro da ESO. Estamos a traballar no plan proxecto Patrimonio Etnográfico da Ribeira Sacra, que este curso trata sobre as minas de Freixo. A charla que imos escoitar forma parte das actividades que estamos realizando para desenvolver este plan proxecto. Imos xa presentar o noso convidado. Manuel Lara ven dende Santiago de Compostela. É enxeñeiro industrial, presidente da Asociación Buxa e editor do Patrimonio. Na súa charla da Agricultura e Industria explicararnos como a evolución da actividade industrial en Galicia dende o século XVIII, que de seguro non se parece moito a industria que temos agora. Deseosos de escoitar esta charla, xa vos deixamos co convidado Manuel Lara. Moitas grazas pola presentación. Vamos a ver, temos que acabar. Bueno, primeiro vou decir Dale un micrófono. vou vos contar primeiro que é Buxa. Buxa, a Asociación de Patrimonio Industrial, que é o nome que ten, é unha agrupación que ten como obxectivo principal o de mellorar o coñecemento da nosa historia industrial. Empezamos a funcionar no ano 2008. Había un congreso de patrimonio industrial en Ferrol, onde eu nacín, e dixéronnos se axudábamos a prepararlo e tal. Lles dixen, bueno, a asociación que haxa, e non había, entón decidimos fundar. A orientación que lle demos, pois pensando que hoxe en día o que máis manexamos é vía internet, sexa en computadora ou en teléfono, deses que chaman listos, pois vamos facendo fichas no que rotulamos como inventario, no que podedes ver primeiro un mapa de Galicia que facedes un, por se tedes interese, eu que sei, decides, estou en Monforte a ver que teño da historia industrial alrededor, e xa están as fichas marcadas, ou podedes buscar tamén poñendo, por exemplo, muiños de vento, cantos houve en Galicia, poñedes no buscador muiños de vento e aparece ali o listado. E despois podedes picar en cada ficha e hai unha pequena historia para contextualizar o que despois ven e despois unha descripción do que fan. As fichas fomoslas modificando un pouco según os interesados e interesadas non lo decían, porque o primeiro historia era a historia do ben, non? Porque a industria da seda en Monforte. Pero despois decían, mellor que a introducción, o que chamamos a historia, sexa repetida, para que non teñamos que andar buscando a historia dunha ficha para outra. Quero decir que se entrades nas fichas que falan, eu que sei, dunha mina de ferro, veredes que o mismo do principio é para o Freixo que para a Silvarosa ou para calquera outra, vale? É dicir, simplemente porque non se nos consellou que fixéramos eso. Bueno, e sen máis, vamos a pasar porque de tempo andamos un pouco apurados. Aproveitando a viaxe, trouxen tamén os 6 libros que ata o momento levamos editado. Cada 2 anos, desde o ano 2015, que foi o ano europeo da ciencia e da técnica, decidimos convocar cada 2 anos un premio para un traballo de investigación e divulgación. O premio, aparte de ter unha pequena dotación en metálico, porque os nosos recursos son moi trativiños, ten algo que é moi importante para todos os autores, publicar o traballo. Entonces, neses libros, que quedan aquí para a vosa biblioteca, vou coller un. O formato repítese, porque sería unha colección, e o que fai é incluir os traballos que accederon ao premio nese ano, incluindo o primeiro. Vale? Que máis? Marcha o asunto.
A ver, eu trouxen tamén dixenxo. Hai días. Clica dúas veces. Y me Está ampliada esta. Bien, Frilán. Esa es. Artistana merguana. Una sensación de paz. Joel, ¿estás alerta? Alerta N. Pero Bruce y Carmen están atrás solos. Con que idea vou contar o que tedes aquí? Vamos a arrancar contextualizando un pouco a situación que había desde que temos certos datos máis ou menos fiables. No ano 1750 e algo, en torno ao 52, 54, o goberno da nación de entón acordou enterarse de que facían os súbditos. O obxectivo principal, tiñan chegado os Borbones á corte española, e era organizar un pouco o país, que eran uns indios como nos gusta ser en España, cada un da súa casa e tira para allá. Ese era o obxectivo primeiro. O segundo, unha vez sabendo quen fai que, cobrar impostos, que é o obxectivo de todos os gobernos, saquear os petos dos súbditos. Ben, pois, no que se chamou, que se chama interrogatorios do catastro de Ensenada, que supoño que o tedes por lo menos nomeado unha vez na clase, identificáronse os principales actores económicos do tempo. E cales eran os oleiros, curtidores, panadeiros, é dicir, traballos todavía na artesanía. Co avance do tempo houve unha certa especialización, e vou me referir únicamente lógicamente á nosa terra. Especialización, perdón, que viña un pouco inducida polos recursos, é dicir, o que en economía chamamos factores de localización. É dicir, eu preciso para a miña industria, artesanato, enerxía, pois terei que ir onde hai enerxía. E que enerxía había no século XVIII? Pois o que tiña carbón, que por certo, neses tempos, o que lle chamamos carbón era sempre de leña, non de pedra. É dicir, que o carbón facíase carbonizando madeira. Era o que se usaba e que, como parte negativa, ocasionou unha tremenda desforestación en todo o territorio, porque a madeira daquela usábase para todo, para facer lume, para facer pontes, para facer casas, para facer barcos, é dicir, todo o que podamos imaginar facíase con madeira. Que o que preciso é barro para facer olas, pois terei que poñerme a carón de onde estea a mina de barro. E se é de ferro, etc. Bueno, según avanzamos no tempo, vaise avanzando tamén na calidade do oficio. E empezan, por zonas, a organizarse en gremios os traballadores por tipo de industria. Industria, ahora xa non estudiar el latín, me parece, pero vendo latín, hai que decir actividade. Unha persoa industriosa é unha persoa activa, como pasa na vosa idade que non poden parar quietos, que sois activos, pero para producir algo. Aí tedes algúns exemplos
dos principales oficios, os lenzos, que facían falta para vestimenta, e a dotación das vivendas, os curtidos que se usaban para todo, desde os atalaxes, talíes, para as caballerías, para colgar a espada, en fin. E despois, nas zonas costeiras, hai unha gran revolución coa pesca. A pesca, que ademais, bueno, hai tedes zonas tamén que se foron un pouco aínda cohesionando un pouco máis, con tipos de traballo. Os salgadoiros de sardiña, pois lóxicamente se poñían a carón do mar. Outras zonas son de tecidos, ocoiros, con Allariz, Caldas, e a zona da ría de Ferrol, que se especializaron un pouco no traballo do coiro. E vamos a falar desta zona que é Monforte. Bueno, hai unha mellora na situación económica despois da ocupación francesa, inda que en Galicia houve unha ocupación de moi pouco tempo, porque chegaron en xaneiro e tiveron que listar xa cara ao verano. Pero deixaron un ronsel de destrucción. Inda que estiveron pouco tempo, desfixeron o que había e a crise económica posterior fai que a industria quede medio arrancada, pero pouco a pouco empeza a arrancar, prácticamente desde a segunda metade do século XIX en adiante, principios do XX, actúa como un tractor moi importante as fábricas de conservas. Por qué? Porque as fábricas de conservas tiran da fabricación dos envases de folha de lata, as fábricas de conservas tiran da pesca, a pesca vai mellorando as embarcacións, os botes, barcos que primeiro eran de vela, empezan a poñer motor, etc. Hai un efecto tractor xeral. E vamos xa a falar do sitio no que estamos. É un concello constitucional que se constitúe na rexencia de Isabel II, cando a que cortaba o bacallao e o que houbera que cortar era a María Cristina, que o mellor coñece esa canción de que María Cristina me quere gobernar. Esa señora, a reina gobernadora, era a que estaba ao frente porque Isabel II era pequenina. Ben, faise o catastro de Ensenada e atendendo a área de Monforte, que é o que tiñamos de acordo. Cereales, había 12 fornos, nada menos, de cocer o pan, 20 teares, tecidos, muiños, fariñeiros no río Cabe, que uns eran do castelo e outros eran da igrexa. E despois había un montón de artesanos de todo tipo, para prover as necesidades da vila. O orixe da manufactura en Monforte, cal é? Pois, como todos sabemos, hai unha orixe mineral. E do mineral que sacamos? Por suposto, pedra. Pedra, material favorito de construcción en Galicia. Pedreiros e canteiras, é dicir, tamén para facer basamenta nas rúas das vilas, etc. Sacamos area nas zonas de playa, pois aproveitándose os depósitos que hai nas ribeiras, e nas zonas de río, aproveitando tamén os depósitos nas curvas dos ríos, ou ás veces mesmo poñendo unha tosta, un dique, para reter a auga e que entón os sedimentos que arrastra o río depositen. O barro para as barreiras, isto é unha barreira con un home cavando, e o ferro. Perdón. A orixe mineral, orixe vegetal. De orixe vegetal temos os imprescindibles cereais para a alimentación, o liño para a vestimenta, a madeira para a construción. E en algún caso singular vamos a ter a seda, pero a seda non é de orixe vegetal, bueno, ainda que sí, porque os gusaniños comen o liño. De orixe animal, a la e a seda, para os tecidos, o leite, a carne, o coiro e os refugallos do traballo do coiro, porque se facía
facían pois, de todo tipo, seis, cepillos, e dos animais aproveitanse mesmo os excrementos. Para que? Pois aparte de usos como nutriente dos terreos, como abono, usábanse tamén para o curtido dos coilos. En moitos sitios que podedes ver a pervivencia aínda dos pombais, os pombais usábase o excremento das pombas ou das galiñas para traballar as peles e darlles esa impermeabilidade que os perseguimos. A idea de patrimonio foi evolucionando. Que patrimonio para a súa etimoloxía é o que nos ven dos nosos pais. Quer decir, pais, avós, bisavós, toda a ristra de familiares pasados. É o que nos queda e empeza tendo un contido basicamente estético. O patrimonio ao principio son edificios singulares, pola súa calidade arquitectónica, pola súa beleza, etc. etc. Os dai atrás escoitades ben, que vexo que estades intercambiando opinións. Se son de interese, despois nos contades a todos. Vale? Ben, esa idea de patrimonio chega un momento en que cambia e pasa a ser, o entendemos como patrimonio a valorar, o patrimonio cultural, que inclúe desde logo a industria. Por qué? Porque ese período de case uns 100 anos que chamamos Revolución Industrial, que non foi tal, porque unha revolución se supón que ten lugar nunha data determinada. Isto é un período duns 100 anos nos que hai unha transición da agricultura á industria e modifica as formas de vida, é dicir, a xente que estudia estas cousas di que a revolución, a que chamamos revolución industrial, é comparable co que foi a revolución neolítica, é dicir, que cambian usos sociales, organización da sociedade, etc. etc. Todos os obxectos deses tempos teñen un valor que nos axudan a entender como chegamos aquí, porque non chegamos por milagro, non sí, pero bueno, chegamos gracias a unha historia e a un contexto histórico. Cada un tenemos as nosas características por eso que temos detrás, por ese patrimonio cultural. En todos esos obxectos empezaron a valorarse como algo a conservar para facernos entender. E ainda máis, moitas veces ese patrimonio industrial rexeitado moitísimas veces porque a industria leva sempre esa pexa de que algo suxo, que é certo, que fai ruido, que bota fumes, que o traballo é cruel, ou foi cruel moitas veces, e aínda o é, etc. etc. Pero hai outra parte que dá un sentido de identidade. Aquí en Monforte, cal pensades que pode ser a industria que identifica máis a vosa poboación? Curtido e a súa secuencia, a zapatería. E do traballo, do coido. En Cangas, pues, pode ser o edificio da Masó, que foi quen de darlle vida a moitas familias que traballaban ali, porque con todo o que ten de malo a industria ten unha parte boa, que axuda a sacar a vida de cada quen aí. Ben, o que atinxe ao coñecemento, é dicir, o coñecemento deso, ás veces, fai que valoremos máis o sitio no que estamos, nos que nacimos ou no que estamos a desenvolver a nosa vida. Ben, aí está un pouco reiterado o concepto, non? É a partir dun registro da vida de homens e mulleres e o seu patrimonio, desde as pequenas pezas aos grandes edificios, teñen hoxendía xa, hoxendía, case que foi desde 1970 e pouco, cando empezou a interesarse por algo, foi no Reino Unido, cando de repente nunhas reurbanizacións desas zonas que foron industriais, os que estaban no goberno municipal, pois, decidiron arrasar e tirar con todo. Entón, houve un grupo de xente que dixo, que isto, aparte de que non é tan feo como
desaparecer, é de onde vivimos moitos. Industria, que son... Bueno, entonces o que queda desa historia industrial a podemos establecer como unhas novas rutas culturais. É dicir, se vamos recorrendo a industria en un certo territorio, axúdanos a comprender ese territorio. A historia, al final, parece polos libros que quen a escribe foron os reis, os condes, os abades, os obispos. E seguramente eles escribiron a súa historia, pero quen fai a historia é a forza do traballo. Ainda que non aparezamos nos libros, a sociedade que sustenta a esos mandamases está creada por xente como vos e como a mí. Xente normal, aí tedes unha serie de fotos do traballo, todas en Galicia. As fotos, este, por exemplo, é un matadoiro como o que houve aquí en Monforte. E hai unha parte que me gusta sempre destacar, e que a veces é a que me gusta moito que mencione. Todo o relativo ao ben-estar que temos hoxe en día no planeta, en calquera sitio, sexamos dunhas religións ou de outras, baseouse na explotación das mulleres e dos nenos e das nenas. Que non se nos esqueta nunca. Aí tedes unha cativiña, outra cativiña, uns cativos nas minas, outro cativo, é dicir, foi unha explotación ata o punto que, por exemplo, nas minas do Freixo, na documentación que se pode consultar na estadística mineira, li traballaban tantas persoas, delas 70 mulleres. E despois, ainda lle ponen para que non pareza tan mal, dice, bueno, elas traballan fora, non entran na explotación interior do pozo. Aquí non houbo, que sepamos, traballo infantil, pero si houbo nas minas de cobre en Ferrol, por exemplo, que explotaron os ingleses, e os ingleses en eso sempre foron ao seu máis que ninguén outro povo, máis que calquera outro povo seguramente. E entón indicaban, sin vergoña ninguna, traballan tantos homes, tantas mulleres e tantos nenos. Por que traballan os nenos no terrible traballo das minas? Porque como normalmente temos de pequenos un tamaño máis acomodado, pois non hai que facer tanto burato para sacar o que hai que sacar. Unha crueldade terrible que non se practica en Latinoamérica e en outras zonas de Asia. Moi ben, pois vamos xa temos a industria monfortina, que seguramente conocedes basicamente o que hai as minas do Freixo, que son o obxecto principal deste traballo. Tedes, se entrades na página web de Buxa, unha demorada historia da mina e do que foi, pero seguramente non é tan coñecido o traballo da seda. O traballo da seda que desde Pedro Álvarez Osorio, o primeiro conde de Lemos, impulsou o traballo da seda, que era un exotismo naqueles tempos reservado prácticamente ás clases máis podentes, é dicir, que o pajaban ben. Encargou, mesmo trouxo xente hasta de Murcia, para que sembrara as moreiras, que é o que comen os gusaniños. E aquí en Monforte tedes un barrio que se chama Morín, que está entre o Río Seco e o Rego de Morín, que está arriba, que ahora chamase de outra maneira, que non sei como se chama. Nese barrio é onde estaba concentrada a industria sedeira de Monforte. Pero bueno, se entrades en Buxa tamén hai algo como se chama hoxe en día. Despois, un cambio radical na zona foi a chegada da liña ferroviaria. A liña ferroviaria, que era máis en Monforte, tiña un nó singular, porque
porque donde se bifurcaban os ferrocarriles que ían a Vigo e os que ían a Coruña, os dos portos tractores da economía da región. E despois, unha serie de industria para atender as demandas da sociedade, es decir, de fábricas de chocolate, de gaseosa, e, por suposto, toda a industria do coiro. O intento de, bueno, aí tedes varios exemplos dos curtidoiros que desgraciadamente este que xa que está, arrasaron con él. O da Pinguela me parece que aínda está en pé. A fábrica de calzado Bosal é a que sobrevive de todas as que houve. Despois, pequeno aproveitamento para a electricidade. E nos anos 60, 1960, impulsouse unha gran obra de regadío, intentando facilitar a agricultura en toda a zona. Obras de regadío que ainda podedes ver que a verdade é que non tiveron moito éxito, pois por ese hábito tan noso de que non é moi doado chegar a acordos cos veciños e demais. Están feitas e aínda se usan. Desas principales que son as presas que se foron construindo para desviar a auga aos terreos productivos. A cerámica del Castelo, que tamén ten unha arquitectura ben bonita, ainda está en pé, saindo aí pola carretera, ainda que xa hai tempo que non traballa. E despois houve unha gran industria chacineira, é dicir, de produtos cárnicos, construída ao estilo dos grandes frigoríficos de Chicago, unha industria que daba sacrificio de vacas e porcos e jaliñas para despois facer chacinas, chorizo, etc., ou venderlas directamente ao mercado. Entrou en crise porque houve aí unha actuación un tanto de competencia desleal. Empezou a crise cando empezou a funcionar en Lugo o gran matadoiro de Frixa. Entón, eses frigoríficos consumiron recursos económicos e, sobre todo, tiraron da produción cara a él e o de aquí, a industria aquí andivo trancas e barrancas hasta que finalmente no ano 91 pechou definitivamente. Pechamos xa, que vamos bastante ben. Co que son as minas do Freixo. As minas do Freixo seguramente foron coñecidas xa no tempo castreño, antes da romanización mesmo. Por que digo eso? Pois porque investigaciones que se están haciendo arqueolóxicas na zona descubriron que o que son as minas están, e non por casualidade, entre dous castros. É dicir, seguramente os castreños, que eran hábiles metalúrxicos, souperon que ali había un bo xacemento de ferro, que o traballaron. O desenvolvemento máis industrial vai ocorrer xa no século XV-XVI, os condes de Lemos, que se fan cos veneiros de Roques e de Visuña, para construir armaduras, cascos, é dicir, material de guerra, basicamente, e tamén fouciños, gadañas, é dicir, tipo de material para a agricultura. Hai en 1913 un intento de emigrantes galegos de reavivar a minería de ferro, pero non prospera. Este era un grupo de emigrantes en Argentina, pero Argentina naqueles anos pasa unha crisis seria, non poden, fan moi bons estudos do que querían construir, pero non poden aportar os cartos necesarios. E en 1924, cando xa realmente empezan as minas, ven un técnico que traballara en Viveiro, no outro extremo da provincia, nas minas da Silvarosa, que é o que estuda a maneira de poñer en portos o mineral. En Galicia, algo bastante mellorado
últimos 20 anos, así, pero o problema tradicional foron as comunicacións interiores. É dicir, ti podías ter algo moi bo produto en algún sitio, pero sacarlo aos mercados era complicado. Hasta 1960-65 o transporte máis económico e máis doado que había era o cabotaxe, é dicir, polo mar. Se eu quería ir desde Vigo a Coruña, a mellor era coller un barco, non ir por terra. A comunicación é moi complicada. Pois esta xente que empezou a explotación das minas primeiro pensa en sacar o mineral pola Coruña, pero a Coruña quedaba moi lonxe. Como dicía o torrero, non é que a Coruña estivera lonxe, o que estaba lonxe eran as minas do Freixo, e a Coruña estaba onde tiña que estar. E entón, que discurre? Pois facer un transporte desde as minas hasta a estación ferroviaria, xa chegar ao ferrocarril a Monforte, e desde aí, por ferrocarril, ao Porto de Vigo. E é a época de esplendor das minas, desde 1924 en adiante. Se construe un transporte funicular aéreo, é dicir, unhas vagonetas forjadas de uns xiros, por as que se cargaba o mineral de ferro e por gravidade vai todo costa abaixo. E as vagonetas baleiras pesan menos e as que están cargadas tiran do resto. É dicir, unha forma económica de transportar aproveitando a orografía do lugar. Hasta o apeadeiro de... No, Canaval, perdón. Unha estación ferroviaria, un apeadeiro ferroviario do Canaval, baixan as vagonetas e ali se embarcaba hasta Vigo. En Vigo, Vigo tardou moito en ter molles, beiraos. Era unha playa, onde poderes ver fotos dos bebés, que era un areal, e entón era complicado para os barcos de certo tamaño achegarse á terra, para cargar o que fora. E tiña despois un problema secundario de penas, é dicir, se cargabas ali che cobraba os servicios portuarios. Entonces, que fai o señor Clos, o enxeñeiro este especializado en minas? Pois construe un cargadoiro na enseada de Rande, fora do Porto de Vigo. Un cargadoiro no que veis que é un pasadizo cantilever con unha boca de carga que poñíase debaixo do barco e arriba leiraba un mineral. O mineral chegaba por ferrocarril e as vagonetas de ferrocarril descargaban nunha cinta transportadora